Moi boas, xente, que tal, como estamos? Benvidos ao programa 86 desta quinta tempada, antepenúltimo. Non, antepenúltimo non. Bueno, da igual, quedan 5 programas para pechar a tempada, xa non sei como se lle di, da igual. Programa 86, estamos rematando esta quinta tempada. E non vou a falar moito máis, creo que xa é mellor que hoxe vayamos xa que a nosa convidada teño ganas, está presentando nova canción, ben novo traballo, estou seguro que ten moitas cousas que contarnos, así que vou a poñer xa en pantalla, xente, porque joe, como estou hoxe para falar, miña nai querida, o que vai a salir hoxe daqui. Hoxe temos con nós a Jai Pau, que tal, como estamos? Moi boas. Hola, ¿todo bien? ¿Ti qué tal? Pois xa ves que me estou trabando, mira, estaba intentando gravar uns vídeos para o Instagram e tal, non fun capaz, me estaba Que trabando. vai moita calor, demasiada. Sí, eso é verdad. É iso, Eso é verdad. Os que non temos neuronas xa, como temos poucas neuronas e hai un pouco de calor, xa olvídate, non hai maneira. están cocidas, as neuronas están cocidas. Ti que tal, como estás? Que tal todo? Eu moi ben, a verdad que contentísima. Acabo de chegar de viaxe e, o sea, que estou aí surfando, aínda non me enterei de que cheguei para casa. Estou aínda en modo Falábamos un pouco fora de grabación, no? Ese momento cando volves de viaxe, que o pasas ben, aproveitas as viaxes, desconectas, ou aprendes cousas, ou faz moitas cousas, e volves, que non está mal volver tampouco, que na casa sempre se está ben tamén, pero é difícil, verdad, ese volta á realidade completa. Sí, o sea, máis que difícil, ao final, jova, pois adquires un pouco máis de perspectiva en canto a ti no mundo, o sea, quero dicir, bueno, ti non, ti como grande área, refírome, sabes? Bueno, sabes, mítico rollo de viaxar, o bueno, que tamén teño ido a viaxes que non me gustaron nada, eu que sei, pero esta me encantou. Aí está ben, polo menos. Onde foi? Se se pode saber. Unha California, porque toquei ali nun festival que se chama Dovin de Creek, que é no Ah, norte de California e é no medio das montañas, no Six Rivers National Park, que aí está cheo de parques nacionais, ademais o norte de California, e é unha terra fermosísima, o sea, pero fermoso, fermoso, salvaxe, mirei un montón de animais, o bolo foi increíble, toquei o mesmo día que Sista Nancy, que é unha grande da música reggae, entón foi unha pasada, a verdad. E vale. Dili, Agora entendo máis entón a volta, porque claro, ir a tocar, que non me enterara dese bolo, disculpa, non me enterara eu deso, ir a tocar, ir a facelo nunha paraxe natural, disfrutando da natureza, dos animais, claro, ahora entendo moito máis nada, son moi afortunada, a verdad que sí. Sí, está guai porque, joder, non estamos, o sea, ir a tocar a Oviedo, ir a tocar a Madrid, ir a tocar por aí, está guai, pero ostras, estamos falando de moitos kilómetros de Dios para ir a dar un concerto. Sí, pero é verdad que a familia así do reggae e do dub e así dos subxéneros, vamos, do reggae, é unha familia mundial, o sea, a xente está moi pendente das escenas de todos os países do mundo, ao final os promotores contan moito con xente de outros lados tamén, entón hai moito movimento, eso está moi guai, a verdad. Xa teño ido a México tamén a tocar e tal, moi guai. Joder, que guai eso, non? Que haxe esa amplitude de miras en canto como dicías ti, a buscar outras escenas e buscar outros nomes, non necesariamente de primeiro nivel en canto a números ou importancia en listas de plataformas. Claro. Sí, sí, no, eso non... Por sorte, para min, que son unha persoa bastante descoñecida, por así decirlo, a pesar de que eu considero que a miña carreira é super sólida xa e todo, pero para min, por sorte, eso funciona moito, sí. Oye, dicías agora unha cousa que non quero deixar pasar por alto, o de descoñecida, pero cunha carreira sólida, que eso é totalmente certo, non? Porque eu dicía dos números, porque é verdad que os números, por desgracia, importan para según que cousas, e moitas veces nos basamos nos números para valorar a carreira dunha artista, pero, ostras, no teu caso, e no caso de outra xente, non? Pero no teu caso, non falamos de alguén que leva 2 días nesto da música. Sí, a verdad que levo un montón de tempo facendo música dende xa ni me acordo, pero en bandas e así, xa tocando con xente e tal, pois dende os 15 anos, xa que facendo punk rock ao principio e tal, máis que outra cousa, pero bueno, sempre fascinada así pola música soul, rocksteady, todo o que sexa de cantar e poñer a alma na cousa e tal,
sempre me atraiu moito e a verdad que, claro, dende os 15 anos así en proxectos e tal, pois, jová, xa teño aprendido un montón de cosas. Teño agora 33, co cal vai ser case 20 anos en breves. Entón, eu considero que eso tamén, o sea, que eu son que nunca me desconectei tampouco da música, non me tiven sempre, bueno, agora xa non tanto, agora son mestra de música, pero tiven sempre tamén traballos paralelos e tal, pero nunca deixei de bombear así o meu proxecto e de explorar así novos sonidos e tal. Entón, sí, por iso digo que é sólida tamén, porque, jová, vou tocar por ali, polo mundo, e teño traballo, tal, e considero que musicalmente eu teño crecido un montón tamén, entón, sí. E está guai que comentes isto e que comentes, por exemplo, ese bolo, non? Porque unha cousa que estou tentando nesta tempada, non? Que tentei en todas as conversas é poñer o foco no que é o éxito real, non? Porque está o éxito de cartéis, está o éxito de números, está o éxito de cartos, que lóxicamente é un éxito con palabras, con letras moi grandes, pero claro, casos como o teu, non? De 15 anos no mundo da música, con distintos proxectos sempre vas encadeando, vas facendo, pudiendo tocar, como decías, en México, pudiendo tocar en Estados Unidos, claro, con números, pues lógicamente non se pode comparar con outras cousas, pero son estas pequenas, que son grandes cousas realmente, non? Que eu sempre digo de, ostras, poñolle un foco a xente que entrevisto que está empezando de, vos tedes que pensar que non todo vai a ser encher un coliseum, senón que se tes 20 anos de carreira, como é o teu caso, xa entre unha cousa e outra, e vas facendo cousiñas, se sigues no mundo da música, creo que é un éxito incluso moito maior que calquera outro realmente. A ver, total, para mí é así, pero depende moito do que ti queras. Ao mellor, se o teu objetivo é encher un estadio, pois xeñal, e cando o consigas será o teu éxito, non? O meu non é. A verdad que eu teño falado moitísimo con colegas desta cousa, con colegas musicais. Sí. Moitas veces dicimos, o sea, eu non sei se teño medo ao fracaso ou medo ao éxito, pero ou ningún medo en realidad. Pero pásame moito que os meus obxectivos son máis do día a día, igual máis vitais, estou bastante conectada en xeral, pois, coa vida en xeral, porque xa sabes que as músicas moitas veces levamos unha vida bastante diferente ao resto da xente e andamos moi desacompasadas e porque sempre andamos currando, que eso tamén me pasa. Pero eu sinto que ando moi conectada tamén coas cousas da vida en xeral, coas pequenas cousas que son as que a min, os detalles que me parecen moi importantes, a familia, as colegas, estar rodeada de amor e esas cousas son para min o puto éxito, a verdad. O sea, e na parte musical, pois, fago o que quero, entendes? Traballo do que me gusta, eso é un privilexio grandísimo, pero bueno, así considero que é, non? Como tamén considero que para min o sostible é isto. Eso é o sostible para min, para poder estar toda a vida facendo música, non? E claro, te dicías, o medo ao éxito, e entendo por onde pode ir ese pensamento, porque claro, cando eu me conta non o falar, pois que falas con xente, vas enterándote ou vas sabendo, claro, cando pasas certo nivel en canto xa a números ou a presencia en festivales ou a fichar por discográficas ou a según que tal, claro, todo o bo que pode haber por un lado pode ser moi negativo por outro, porque, por exemplo, ti agora podes ter igual seguramente un pouco máis de libertad a hora de que tocar, onde tocar, porque queres, porque te apetece, cando, pois agora decido parar 2 meses, pois paro porque son eu e non pasa nada, pero claro, cando xa igual hai máis factores ao redor, igual o de parar non podes, o de sacar o disco ten que ser desta maneira, tens que publicar si ou si isto, e claro, esas cousas que van unidas a ese maior éxito poden ser moi complicadas de gestionar e ir en contra, como dicías ti, non, do que un quere como persona e como para a súa carreira. É que é o que ten poñer un enfoque industrial nun oficio tan artesanal como é a música, penso eu. Bueno, artesanal ata agora, ata o que coñecemos, porque agora realmente pues, xa acaba de abrir unha porta que xa tremebunda, o sea, quero dicir, igual deixa de ser tan artesanal e empezas a ser máis en cadena a produción musical, que é o que está pasando, non? E ten toda a pinta tamén que vai ser así, pero eso non quere dicir que o artesanal vai a quedar obsoleto, ao revés. Creo que é ao revés, que o artesanal vai quedar máis valorado, porque agora se vai comparar un traballo que leva unha cousa artesanal e o traballo que fai que require algo en cadea ou preparado de xeito industrial, tanto a creación da canción como toda a súa distribución e a súa presentación e todo o demais, non?
para min, aplicar un enfoque industrial a algo tan, primeiro, ambiguo, como é a arte, segundo, artesanal. O sea, eu son totalmente consciente de que eu me busquei tamén este camiño para de monetizar, por así dicilo, ou capitalizar as miñas creacións, porque considero que é un xeito no que me podo gañar a vida e sendo moi feliz. Pero non é o meu idilio, a verdad. O sea, non é o idílico para min poñer un enfoque industrial, repito, sobre un oficio tan artesanal. Mira, quero volver ao de viaxar fora, non? Porque, claro, dentro desto que estamos a falar, dentro desto, ir fora tantos kilómetros, percorrer tanto, chegar a un sitio tan lonxano ca túa arte, non? Con este enfoque tan bonito que tes ti, claro, é un pouco de demostración de que se pode chegar a conseguir cousas aínda que non entres de cheo nesa roda da industria. Eu creo que sí, porque eu evito bastante certos círculos, non círculos, pero certos aros, ou certos aros polos que se supón que hai que ir pasando, non? Ese camiño que parece que xa está escrito antes de que ti chegues e parece que o que hai que seguir se ou sí e tal. Eu creo que buscar o teu xeito de facer as cousas é super lindo, a vez que complicado, porque ao final atopas moitísimas mensaxes, bombardeos de información que te din sigue polo rejo, non explores tanto, explorar é arriscado, e o é, pero por eso digo que eu valoro tamén moito a xente que teño alrededor, a miña familia, as miñas colegas, a xente coa que traballo, creo que eso é fundamental a min, estar acompañada nese camiño que ti te inventas, e non porque te validen, porque tampouco a xente ao mellor ten por que saber nada de como te moves ti no musical ou non sei que, pero sí para por esos momentos de arriscar, saber que ti estás pois acompañada, que hai unha realidade que existe de verdade e que ti eres unha persoa válida para existir no mundo, non? Porque moitas veces tamén mesturamos proxecto musical con persona, que parece que o ego se come todo, e ao final hai que tamén ter claro que ti como persona no mundo xa antes nacido, e con iso é dabondo, sí. Con ter nacido estás máis que aprobada e validada para estar neste mundo. E por iso é un camiño pois máis igual máis arriscado, igual máis escabroso e tal, pero eu, sen pasar por certos aros ou pasando cando a mí me apetece simplemente ou así, penso que se pode facer e tal. A ver, eu tamén, eu que sei, eu me vou a Estados Unidos e a México porque lles mola a miña merda, o sea que tamén hai que molar, por así decirlo. Claro, home, lógicamente ten que haber algo. Ten que haber algo, pero quero dicir, non é o único xeito ir a tocar internacionalmente, non é o único xeito cunha axencia ou cun non sei que ou con tal. A ver, obviamente, pois te comes máis burocracias e te comes ti máis produción e tal, pero, bueno, e neste caso eu, porque o fixen eu, estiven eu un pouco na produción e tal, escollino eu, pero eu estou agora traballando con Sara, que é da Seara, que é a miña manager, e con ela tamén, quitouseme un peso de enriba tremebundo, porque ela fai un currazo que antes facía eu mal e tarde e mal e arrastro, e ela o fai super ben, cando hai que facelo, e a min mo quita de enriba co cal, é unha maravilla, porque levo toda a vida autoxestionándome tamén. Claro, entón, eu dicía antes, o de discográficas ou de sellos ou tal, como parte mala, e aí está outra parte boa, non? Xente como a Sara, sellos máis pequechiños, managers que hai por aí que non son tan, pois o mismo, recoñecidos a gran escala, pero que fan un traballo que é importante, porque aparte fan un traballo que ti queres no sentido de que van na liña do que ti buscas, que non te van seguramente pedir ou ofrecer cousas que ti non vas a querer, que saben, que entenden o teu proxecto, vamos. Sí, e sobre todo que é un traballo que hai que facer. O sea, se non o fai alguén por ti, valo ter que facer ti. Sí. Que é comunicarte con xente que te quere contratar, negociar, organizar unha banda, as logísticas, pois o que é un traballo que vai xurdir e que se ninguén o fai, que quede sin facer sempre vai ser un desastre, porque as logísticas non se fan solas e non saber onde vas dormir unha noite, pois eso é un desastre, o sea, hai que saber un pouco, sobre todo cando vas medrando e tal. Penso eu que na miña experiencia máis de adulta, sí que son unha persoa que valoro moito máis esas cousas, esas certezas, quizá, e ese despliegue todo arredor para que eu
nós, no caso coa banda, pois podamos estar cómodos cómodas para facer o que facemos, que é facer a música, non? Pero claro, hai moitísimos traballos alrededor disto, xa sabes, bueno, deseñar unha portada, organizar unha logística ou facer unha entrevista, por exemplo, para poder comunicar o que estou facendo, sabes? Sí, é que esa é desas cousas, non? Que cando comezas pensas que solo é facer música, solo, como se fose moi fácil, non? Pero, claro, fago música e xa está, pero, ostras, vas pasando os anos, vas vendo todo e o que hai ao redor dun proxecto, se a xente, igual que tento visibilizado de alguma maneira, pero se o público soubese todo o que hai simplemente para poder publicar unha única canción, entendería moito máis a vida dun artista. Sí, e que despois eso tamén ten moitos matices, quero dicir, ti podes, por exemplo, eu coñezo artistas que son totalmente autoxestionados, fan eles a portada, debuxo, porque son debuxantes tamén, e ao mellor debuxan a súa portada, se fan aí un artwork guapísimo, se producen eles a instrumental, cantan eles sobre o rollo, mesturan e masterizan e fan a portada e o suben, imagínate, a súa distribuidora, que pode ser unha autoxestión, tipo DistroKid ou así. Hijo, esa xente tamén, o sea, eu prefiro non facer iso porque ao mellor, pois, ao resultado de facer unha portada, pois non me vai molar tanto como se o fai alguén que me mola como traballa nas cosas plásticas, nas artes plásticas ou así, ou de deseño, vamos. Pero que tamén hai xente que o fai toda a cadea de arriba a baixo, que eso tamén é unha cousa, o sea, iso tamén fai que esas cancións ao final estean super enchoupadas da súa personalidade, sabes? Que iso tamén é moi guai. Que foi o que máis che sorprendeu ou que non esperabas pois dunha carreira? Isto que estamos a falar, non? De cando empezas con 15 anos, empezas cos teus primeiros proxectos, empezas a facer as teus primeiras cousas e chegamos agora ao 2026, que é o que máis, bueno, te dixestes tú, hostia, isto non me esperaba para nada que fose así. O tiburonismo, a verdad que é unha cousa que eu me custa moito de asimilar. Me custa moito, e mira que levo anos na movida e tal. Me custame moito entender esas dinámicas. Obviamente, cando hai pasta, pois van pasar, porque a xente tamén queremos comer, todo o mundo e todo eso, e todo o mundo está un pouco mirando para o seu tamén. É normal, sí que, o sea, non son parva, entendo. Pero non acabo de asumilo como algo normal, nin asimilalo como algo aceptable, sabes? Porque a min, aparte que estou nun circuito super underground, que é a música reggae, non? Sí. E que é un circuito bastante underground, que, aínda que pouco a pouco, pois, aí atrás parece que tivo un momento aí como de ter máis espazo nos festivais e todo, agora xa non, xa volveu a baixar outra vez. E, o sea, que aínda por riba, estando nunha escena tan underground e tal, eu pensei, pobre de min, porque a xente anda por aí nos micros dicindo paz, amor e unión e unidade, pero me dá a puta risa, sabes? Porque na hora da verdad, cando ti tes que de verdad arriscar algo teu para poder que todo o mundo estea un pouco ben, ni siquiera digo perder algo teu, xa non digo, pero arriscar un pouco algo teu, non? E custa moito. Tamén polo que te digo, pois ao ser tan underground, ao final non hai tantos espazos nos que programar e a xente anda aí canina ou o que sexa, vale. Pero hai cousas que non entendo porque eu son moi disfrutona na vida. Ando moi de disfrute e tal, e me gusta moito conectar dende lugares así de, pois eso, disfrutóns, e non acabo de asimilalo. Eso, o tiburonismo me sorprende un montón, a verdad. Sí. É que o do tiburonismo, no, o que estás a comentar, a veces é como, joder, entendes, podes poñerte na pel de outra persona e dicir, vale, faz isto porque non sei que, pero é que ao final o tiburón que come hoxe, mañán é o tiburón que vai a ser comido por outro todavía máis grande, porque salvo casos contados, o resto están hoxe aquí e mañán xa non están, que o público, a industria e todo o que move os fíos te quieren hoy, mañana ya non les interesas, que eso é o tema tamén, cuidado. Sí, que tamén digo, pois si a esa peña lle funciona e un día, eu que sei, pois ese tempo no que estivo a morte grazas ao tiburonismo e non sei que, pois me parece genial. O sea, realmente o mellor lles vale e está perfecto. Que pasa? Que para alguén como a min, digo, que non entendo tanto, pois igual dinámicas de vou a forrar aquí,
vou a forrar todo o que poda, entón non lle vou a pagar, ou ser, eu que sei, pois temas de programación, es que creo que tamén andamos un pouco de bola, hai unhas dinámicas raras co rollo de os egos das estrelas e das artistas, e entón eu noto, porque tamén pasa moito cos técnicos de son, noto moito como de primeiras a xente xa vai cunha actitud de me vou a defender porque sé que tu ego está aquí arriba, non? Sí. E claro, eu moitas veces fago bromas, fago humor, aí quitolle un pouco de tensión á situación, igual todo se relaja un pouco, ou o que for, pero sí que é verdad que de primeiras tamén moitas veces os programadores, como que te tratan xa cun pau, así, de lonxe, poñenche un pau así de lonxe, en plan, bueno, non te me vayas a vir arriba, que aquí mando eu, sabes? E é un rollo en plan, pensei que aquí mandábamos todas, porque estamos todas ao mesmo, sabes? Estamos todas a levantar un festival ou a levantar un evento ou a facer o que esteamos a facer neste momento. Pero bueno, sí, é como todo, en todos os traballos e en todas as industrias hai xerarquías en cuanto a traballos e en cuanto a funcións e a tarefas e tal, e entón, non sei que dicir. Sí, é algo para estar falando horas e horas, moitos días e abrindo quizáis moitos melóns. Ao final o importante é eso, ter unha carreira, estar tranquilo, estar cómodo co que fai, e ao final o que está claro é que, e ahora xa vamos a falar da tua música, non? Pero o que está claro é que o dos demais non o podemos controlar. Podemos controlar o que facemos nós, como somos nós e como nos movemos. E o resto, pois, se non os controlan, como me dicían outro día, se non os controlan na súa casa, quen os vai a controlar? Pois, xa está, é un pouco, pois, intentar aceptar entre comillas o que pasa, porque non o vas a poder cambiar ti dunha maneira mellor directa, centrarte no teu e pa diante e xa está. Claro, eu sei que podo cambiar cousas a través dos espazos que eu podo, que son meus, que son o meu bolo, o meu tempiño no que eu teño para comunicarme coa xente, tanto no bolo como aquí falando contigo, ou calquera conversa que eu poda ter dende ese lugar de ser esa artista, non? Porque igual, pois, coa xente que me coñece máis ou o que for, tamén son unha intensa e teño conversas filosóficas, pero cando estou máis en representación dese proxecto musical e tal, pois creo que aí sí que teño máis control, pero bueno, como falaba coa miña irmá xusto hoxe, falábamos e me dicía, nada, eu agora xa aprendín que hai que mandar, eu mando bendicións para que xente que este aí que eu estou vendo, Dios, te estás autodestruindo, bendicións, de verdad, bendicións, que unha forza superior, que non son eu, porque eu non o vou facer, porque eu xa teño os meus problemas nese sentido, pois que algo, por favor, vele por ti, porque te miro estresado, ou o que for, sabes? Ou te miro autodestruindo, polo que sexa. Entón, bueno, pero que eu tampouco, o sea, eu a xente que lle funciona, pois me parece genial, pa diante, pero a mí me verás nunha deses. Mira, vamos a falar da tua música, vamos a falar do máis importante desta conversa, do que ves a presentar, desta nova música e a máis nova etapa, non? Que ves con banda, ven aí novo EP, ven primeiramente este primeiro sinxelo, non? Dimik Migan, ou sí, ou como... Dimike, sí, Dimike Migón, sí. Sí, disculpa, é que, bueno, os meus idiomas son como son, pero... Pidas disculpas que lle pasa a todo o mundo con este tema en concreto. É que a veces dixe Dimik, o Dimik, dixeno así, e Gang ainda o tentei dicir correctamente. Bueno, fixen unha mezcla, Dimike e My Gang, bueno, digo ti, joder, que... A ver, a cousa é que, claro, é un título que está en patuá, vale? Que patuá é o criolo de Jamaica. É a lingua que se fala ali, que é unha mestura entre as linguas africanas que trouxeron a peña esclavizada, que foi levada ali polos ingleses, xente española que xa colonizara esa illa antes dos ingleses, o sea, que un pouco de español tamén está mesturado, e tamén en inglés dos propios colonizadores ingleses, non? Entón, é unha mestura de un montón de linguas, e a mí me mola moito falala, escribir tamén as músicas nesa lingua, primeiro porque as miñas inspiracións máximas tamén están nesa lingua, e moitas das miñas referentes cantan nesa lingua, entón, pareceme un pouco absurdo cantar en inglés cando realmente esa é a lingua do imperio que fixo sufrir tanto a xente que admiro tanto, non? Entón, me parece máis importante tamén, e aparte que conecto un montón coa súa situación de diglosia e de todo, bueno, diglosia, por dicir algo, porque realmente ali hai moi pouca diglosia, que o que prima é o patuá. Moi pouca xente fala inglés, ainda que todo o mundo sabe falar, pero falan máis que os turistas en inglés, quizá, ou tal,
entre eles falan patuás e ou sí, sabes? Entón, pero bueno, conecto bastante con ese rollo porque ao final pois nos falamos galego, pensamos en galego, e sei que se unha persoa gosta moito da música galega, en galego a maioría do que escoita seguramente, pois seguramente despois cando vai a facer a súa música, pois o máis probable é que se poña a pensar en galego ou un pouco esa idea ou ese xeito de ver o mundo que lles atrae, ¿no? Ao final. Entón, sí, está en patuá. Dimaic Migón, se diría. Dimaic Migón, vale. Vale, así xa mo quedo. Que eu, de verdade, que un problema... fun fai un tempo, uns meses, a Radio Galega co Capitán Sabrosura, falábamos do problema moitas veces de leer títulos de cancións ou de nomes de artistas moitas veces que, claro, tiramos por un lado e nada que ver, que é complicado, a veces somos un poquinho ignorantes, pero mira, esta canción que vai estar incluída dentro dun EP que se vai a titular A Braña. Non suelo preguntar por isto directamente, non me gusta entrar moito na composición como tal ou na historia propiamente do disco, me gusta máis bordear o tema de outra maneira, pero neste caso, e polo que me acabas de dicir, teño interese de que me expliques o universo que hai detrás desta canción e deste traballo que pouco a pouco vas ir presentando. Pois mira, sí, contoche, claro. Estou experimentando agora, creo que estou atopando un xeito super agradable para min de facer as cousas e de traballar e tal. Son unha persoa que toca varios instrumentos, pero que sempre traballei moito con outros produtores e me adaptei moito ás instrumentais que me propuñan e tal, que é unha cousa que se fai moitísimo na música reggae tamén e tal, porque na música reggae a verdad que non respetamos nada as cancións, no sentido de que moitas veces cantamos as líricas dunha canción sobre cualquier outra instrumental en calquera outra ocasión e é un xogo que nos gusta facer, porque ti ao final ao mellor estás cantando un tema que ao mellor está pensada, é unha melodía pensada para unha cousa que é maior e de repente ti o cantas sobre un instrumental que está en re menor e que está todo máis oscuro e o que sexa. Entón é un xogo divertido que adoitamos facer, co cal non nos tomes moi en serio nese sentido, pero bueno. Agora sí que atopei un xeito de facelo con esta nova banda que estou traballando, que a verdad que vamos co meu nome, pero é o xeito que eu vou ter de presentarme en escenarios, porque ata agora tamén ia ás veces con DJ e tal, pero gustame moito máis a música con banda e así, e eu sempre que me estaba presentando con banda, ata hai un tempo, era con Elephants Ya, que é o noso colectivo, un colectivo que temos con moitos músicos super guais de reggae roots. Entón, sí que eu a nivel producción, como empecé así a cacharrear e tal, hai uns aniños e empezo a facer as miñas producións, e a verdad que as miñas producións son moitísimo máis eclécticas que reggae roots, porque teño moitísimas máis influencias, gustame moitísimo hip hop, o R&B, incluso pois algo de trap, escoito moitas cousas, entón as miñas produs, xa que son da miña man e as miñas maquetas e tal, son un pouco máis modernotas e máis fora dese universo que compartíamos que é o reggae roots. Entón, ao final, falei con eles tamén e foi un pouco en plan, bueno, vou intentar explorar o meu son como coa miña personalidade que me represente a tope, ¿no? O repertorio e todo. Entón, esta dinámica nova con esta nova banda é que eu produzo en casa e maqueto todo e despois o levo á banda. Entón, a banda como que respeta moito a miña maqueta, quizá buscamos, por exemplo, con Zalo, que é o que toca o sinte e os teclados, buscamos un pouco que cores e que texturas e que imaxes queremos xerar con eses sons do sinte do Prophet seu, pero en xeral mola moito cando maqueto algo e de repente vou á banda e de repente escoito con toda a xente reventándolo, porque obviamente eu non son baterista e por moito que eu toque un pouco a batería electrónica aí para producir as miñas maquetas, pois dá gusto de repente que o toque todo eso, é increíble. E a verdad que como veño explorando hai un tempo xa o concepto Ra Venenosa, que é un AK que me puxen de MC, e a verdad que conecto moito con este submundo das brañas, do monte, da parte húmida, escura, máis fría e a vez quente, porque realmente dentro da lameira de en sí, super quente, non? Entón, o que hai detrás é un pouco explorar este concepto de Ra Venenosa, que me considero un pouco tamén esa criatura dentro da escena, gústame ese animal espiritual para min, e un pouco explotar
tamén onde viverá, con quen se relaciona, como leva a súa vida e demais. Entón, esta braña, para min, sería como un pouco que tamén desenvolvimos este concepto para o directo tamén, para que un pouco o escenario sexa ese lugar no momento de tocar. Entón, un pouco sería un lugar ao que nos recurrimos nun momento distópico que non ten por que ser nun futuro, porque realmente vivimos nun momento super distópico, aínda que sempre surfeando o presente nunca vamos a ter esa sensación, creo eu, pero que eu mirando atrás a outros momentos históricos de ver que agora mesmo penso, menuda distopía viviron ali, sabes? Como na peste bubónica, eu que sei, cousas locas, que supoño que no momento estarían máis surfeando a realidade que outra cousa. Entón, pois, quixen facer tamén como dese espazo a braña, pois esa lameira e ese lugar ao que nós, quizá, un pouco cansas ese xeito de vivir que é moito máis grande que a ti, que non podes controlar e que estás dentro desas dinámicas, pois vamos para ali como para acabar, para o noso lugar de experimentación, non xulgamento, divertimento, suciedade, porque está cheo de lama e non ten por que ser limpo nin perfecto, é noxento, pode serlo tamén, e é guai eso. Entón, un pouco tamén ese universo tóxico e quizá, pois non pulcro, non? E tamén natural, porque está na natureza, e entón un pouco explorar todo eso, tamén cos sonidos, tamén fixemos un pouco un traballo de xenerar un universo sonoro con todo o deseño sonoro, tanto dos sonidos propios de cada instrumento, como despois da mestura, porque tamén quen ven de técnico, que normalmente Javi ou Esqui, que veñen os dous, eles tamén fan dub en directo, é dicir, mollan todo con efectos, quitan e poñen, xeneran moitas dimensións no directo. Entón, está un pouco pensado para iso, para que haxa adiante, atrás, esquerda, dereita e todo algo alrededor, non? Está un pouco así pensado. Dende logo que dixeches, vou sacar nova música, vou facer novas cousas e vou polo sinxelo, non? Que, dende logo que moi fácil todo, non? Facelo ti, rodarte de banda, facer todo en directo, que mola, pero sencillo de prepararlo non é, pero ten esta cousa de que se te ve con esa ilusión, non? Con esa cousiña de estou explorando, estou percorrendo novos camiños, mantendo a esencia, pero buscando posibles novas cousas e rodado dunha banda que é certo que, oye, con DJ, non, con alguén que lance as bases que vaya facendo, está guai, mola e é o que se fai e o establecido, pero claro, sempre digo, poñendo exemplos a mellor de xente do mainstream, non, tipo Duki ou que sei, así que os ves, os foi a ver en festival fai uns anos, e de repente me chegan e me levan unha batería en directo, me levan as guitarras, me levan coro, e diste, joder, a base pregrabada guai, pero a música feita no momento e con esa posibilidad, como ti estás a decir, de quitar e poñer en directo, de ir incluso que cada directo poida ser un pouco distinto aínda que manteñan a base, ostras, eso ten outra gracia. Se fai máis divertido para min, primeiro porque é un reto máis grande, coordinar a máis xente e todo, e despois que tamén, o sea, mola moito levar as cousas gravadas porque te permite, o sea, ti sabes que a cousa vai ir como, eso vai ir como vai ir, o sea, ti podes irte, volver, podes facer o que queras, que sabes que iso vai como unha cinta transportadora, non? E está moi guai tamén esa sensación, pero sí que é verdad que eu, que tamén todo o tempo, pois estiven en bandas e tocando en directo e me gusta tocar os instrumentos tamén, entón sí que creo que me gusta apostar por iso, a pesar tamén de que está un pouco a escena. Agora parece que igual hai un atisbo de que vai voltar un pouco o mundo banda, pero que é verdad que ata agora, nos últimos 10 anos, unha regresión para as bandas tremebunda. Primeiro porque este rollo que eu non sei se existía antes, porque eu tampouco levo tanto tempo viva, pero sí que pasa unha cousa de que moitas veces os programadores preguntan por ti, non? O sea, se interesan para que vayas, ti dis canto é e como é, e de volta te fan unha contraoferta na que se atreven, vamos a dicilo así, a propoñerte un formato. Sabes? E te din, e por que non ves en vez de con 6 personas, con 5? E é como, porque faltaría un instrumentista dentro dos arranxos, o sea, me explota un pouco a cabeza. Claro, se pudese ir de outra maneira, xa te estaría dicindo, escolle ti esta opción, estou che dicindo isto, por algo que despois a ti non te encuadra. Bueno, pues lo puedo entender, pero si lo digo es por algo, claro.
Claro, porque a xente non se dá de conta do traballo que implica que te falte un músico. O sea, é unha pasada, en plan, tes que rearranxar todo e non é broma, o sea, e non, nós, por exemplo, non apostamos por secuencias, a verdad que non levamos nada pregrabado, é todo feito no momento, porque nós queremos así, creo que para nós é máis doado, incluso, non estar pendentes de un metrónomo e eso, porque a nós é máis natural sentilo todo o mundo igual. Pero bueno, sí que a verdad que estou contenta porque estou atopando un xeito que me apetece un montón e a verdad que sí que foi complicado ata agora un pouco autovalidar a miña capacidade de ser produtora, a miña capacidade de tocar os instrumentos e a miña capacidade de produción, de composición en xeral, como validar as miñas ideas, ainda que, obviamente, eu sempre pensei, joder, pois a min o que eu creo me mola bastante, que vou pensar eu de min, sabes? Pero é verdad que iba delegando todo eso en quizá pois, xente con máis experiencia e tal, e bueno, e tamén o tema de non mirar moitas mulleres facendo eso, pois agora máis, pero de instrumentistas ou de produtoras, sobre todo, sabes, máis sentadas no estudo e tal, e de propoñerte estruturas e propoñerte cousas. Eso non o miraba tanto e creo que eso tamén influe un montón ata que das o paso e por eso teño 33 anos e creo que ata hai 3 anos non me atrevín a facer así como a dicir, pois, e que pasa se fago E por que non? sabes? Claro, e por que non? Eso non quere dicir que estivese perdendo tempo, ni moito menos. Aprendín a hostia todo este tempo, xunteime con xente maravillosa, gracias que deleguei en xente super mestra do que fai, sabes? Como Javi ou como Chalart, ou como todos os el Suta, Mr. Mou, toda a xente coa que veño traballando e tal, ou Zalo. Pero agora sinto máis satisfacción, que te vou dicir, claro. Sí, porque considero que estou sonando ao que máis me representa. sí que moitas veces se tende ao mellor igual a menospreciar ou a invalidar o feito ata o de antes, porque igual, pois agora daste conta de que o que queres facer é isto, non? Pero ao final, como dicías ti, todo feito ata o de agora, todas as decisións mellores ou peores, cancións mellores ou peores, traballos mellores ou peores, directos mellores ou peores, dunha maneira ou outra, son o que formaron o que ti estás a ser agora e sobre todo son os que axudaron a que ti agora dixeses, ostras, pois se o fixen a todo agora con outra xente, por que non probar eu? Porque ao final, un pouco no que falábamos ao principio, non? Ti non tes nada que perder, entre comillas, o que estás a facer, eres ti a túa jefa. Oye, por que non probar desta maneira? Funciona? Genial. Non funciona? A volver a facer o que facías antes, estás a tempo porque en calquera momento levantas o teléfono ou buscas un produtor e volves a facer as cousas de outra maneira e tan ricamente e non pasaría nada, non? Tampouco. O sea, que hai que a veces probar, arriscar e ver se si funciona. Evidentemente, isto chegou despois do punto de inflexión un pouco incómodo, que é un punto no que dis deixo isto porque ou que fago, porque a ver, que tampouco é un drama para min, ni moito menos, e eu vou dicir super tranqui, eu se teño que deixar a música, perfecto, o sea, a música no, enténdeme, a industria musical, Claro, porque non deixaría de facer cancións. Estou segura, o sea... Claro, de facer cancións non deixarías de facelas seguro, estarías na túa casa, ainda que sexa na túa habitación, creando. Non a este nivel, pero seguirías. Traballando, ou onde estivese traballando, ricamente, obviamente, e facendo a miña música e tranquila e tal. Pero bueno, sí que, obviamente, sendo unha cuestión de que o sea, non tes unha grande estrutura detrás, non teño grandes cartos, nin acumulados, nin para facer os meus proxectos, nin nada. Entón, pois se fai chega un momento no que igual sí que é incómodo e tens que facerte esa pregunta, e por iso un pouco tomei a decisión e reestruturei un pouco o meu xeito de facer, porque xa era como un pouco en plan, ou o deixo ou fago realmente algo que me apeteza moito, sabes? E así foi. Que tal formar a banda? Porque claro, ao final formar unha banda, como sempre digo, tamén outra cousa que destaco, non é simplemente xente que toque moi ben, xente que sexa moi prodigiosa, que tamén, lóxicamente, canto mellor toquen, pois, oye, mellor, pero tamén hai que buscar esa parte de amizade ou esa parte de entendemento máis alá do escenario, non? Como foi no teu caso xuntarte, se non me equivoco, teño aquí apuntado ben, con Zalo, con Dexus, con Brais e con Laura Merci, como foi?
Mira, foi trampa. Para empezar, fixen trampa, porque Lau e Zalo xa tocaba con eles en Elephants, e de feito, joda, cando pois, outras veces que nos vayamos a xuntar e todo, van a estar, o sea, seguimos sendo un colectivo igualmente, sabes? Entón, xa tiña traballado con el e ela, entón xa sentía moita comodidade a nivel entendemento, a nivel todo con Lau. Con Zalo incluso non levo tantos anos, pero con Lau levo máis 10 anos ou máis de 10 anos cantando xuntas, cando iba con DJ tamén viña de corista e todo. Entón, eso un pouco era unha trampiña que fixen. E despois, con Dexus e con Brais, tamén foi un pouco por referencias. A Brais o coñece bastante Zalo, porque traballan xuntas na Escola de Música. E con Dexus foi tamén por recomendación e porque eu miraba o proxecto de Daydream Sessions e decía, uah, esta peña toca, e toca neo soul, e toca cousas que aquí non se tocan, ademais, tanto. O cal é como vanguarda, sabes? E xente moi friki que eu adoro ese friquismo e tal. Entón foi un acerto, foi por referencias e tal, falei con ele e xa comezamos a currar e tal, e a verdad que é un gusto. Eso é moi fundamental, ter peña coa que estás un pouco tranqui, coa que sabes que podes falar calquera cousa que sexa tamén incómoda, e eu procuro tamén agora que xa xusto teño a sorte de como estar empezando algo novo, pois xa dende o principio intentar cuidar esas cuestións, porque me parecen bastante fundamentais e creo que son bastante o que engrana todo guai, porque tocar ben, efectivamente, ou entenderse musicalmente tamén pode pasar, pero hai que entenderse personalmente, quizá, e un pouco velar porque todo o mundo estea guai, tamén. Eu creo que tamén non dar prioridade a ninguén, nin a min mesma, nin nada, a pesar de que leve o meu nome o proxecto e eso, pero eu sou unha peza máis, obviamente. Sí, pero claro, levo todo no meu proxecto porque, bueno, é así, pero entender, non, que sen eles, lóxicamente, esta nova etapa, sen a banda, non tería sentido. Co cal, vale, está o teu nome, pero eles son tanto máis importantes que ti porque, como dicías ti, se falta un deles, non vai a sonar igual o directo. Ti cantarás genial, falas perfecto, pero vai haber algo por aí detrás que, ai, vai quedar cojo. Sí, a ver, obviamente, pois igual sí que se pode buscar máis unha sustitución deles e de min igual non, nese sentido, porque ao final, se me chaman a min ou xenero eu o curro, pois vou ter que ir eu. Claro, sí, sí. Guai. Nese sentido, sí, pero non é o mesmo porque ao final, bueno, porque xa hai un traballo previo, obviamente, porque xa hai unha conexión e todo. Pero bueno, sí, se ten que traballar con sustis tamén se ten que facer, porque eu que sei, por sorte, é xente que tamén está en outros proxectos, super activa, Lau toca en daqui da Ría tamén, que teña un montón de bolos, Brais fai teatro tamén, están en dúas compañías de teatro, ou unha, agora non sei, e tamén está en Levar Luthier, que é un proxecto así de música de piano bar, que teñen un montón de curro tamén. Texus tamén está coas Daydream con outros dous proxectos, e Zalo que tamén está en Lontras, e ás veces vai tamén con Abril, e está un montón de productor tamén, traballa con un montón de peña. Entón, por sorte, xente superactiva tamén, que eso a mí me enriquece un montón, en realidad. E se hai que cadralo, pois se cadra de outro xeito, pero bueno. Pero sí, o sea, bastante sorte ter encontrado unha equipa guai, sí. E a mesma equipa que a cal xa levas uns cuantos concertos, xa non estamos falando agora e xa houbo varias datas, como unha que deume unha rabia enorme non ter ido, que non se me deu a posibilidade de cuadrar horas, viaxe e demais, que foi en Viveiro na Conservera, que é un lugar que eu aprecio moitísimo, que me parece un lugar que deberíamos, moitos lugares hai que cuidar as salas, pero hai que cuidar, pues, en especial a Conservera, pero todas as salas, porque sen elas non tería sentido a música. Que tal están sendo estes primeiros concertos, estes primeiros pasiños aí xa ca banda? Buah, pois a nivel musical increíble, súper disfrutona, o sea, se me pasa o bolo rapidísimo, tocamos un montón de temas, además, porque os temas son curtiños e tal, tocamos 19 temas. Entón, é un rapper moi ecléctico, que é unha viaxe para min moi divertida e que, ademais, tamén me permite presentarme en bastantes matices distintos, sempre cun fío conductor que é o de ser MC, ¿no? Mestra de ceremonias e ser eu como un pouco a que salvaguarde a vibra do lugar a través da palabra e tamén do corpo, porque ao final estás poñendo o corpo e tal. Entón, eu moi disfrutona e aparte noto que cada bolo se afianza moito máis e tal, porque, bueno, como Dexus vive en Vigo tamén está complicado ensayar
tanto e cando ensaiamos facemos intensivos, bastante heavies. Pero claro, non fixemos tantísimos ensaios, fixemos algúns intensivos, non? E entón isto é unha gozada porque vai culminando todos os ensaios, vamos xenerando incluso arranxos novos no directo, de cousas que funcionan, porque tamén vamos grabando os directos e tal. E foi super ben, a verdad, que nas salas é un gusto tocar, sempre coa a xente de que está currando, sempre é un gusto, é moito máis personal que ir a un festival, porque estás con toda a equipa xunta, a xente que vai limpar despois, a xente que está poñendo a na barra, a xente que está na porta, o técnico, todo. Pero bueno, sí que se fixe un pouco difícil a nivel cartos, tiven que invertir un pouquiño de cartos, porque eu pago a banda tamén, non lles pido que arrisquen como a min, obviamente, porque o nome é meu e me parece máis así, máis xusto, por así decirlo. Entón, tiven que poñer un pouquiño de pasta para algún bolo, porque, bueno, porque sí, porque está complicado. Eu sei que non é unha cousa, non me tomo personal, porque eu sei que está complicado para todo o mundo, o das salas, a verdad, é unha mágoa, pero tamén me parece unha consecuencia lóxica da dinámica dos festivais. Sí. O sea, me parece que é imposible que a xente lle pareza xusto pagar 15 pavos por un bolo cando pagan 60 por ver 15 grupos. Entón, esa dinámica se empezou a xerar xa, que triunfou muitísimo a idea de festival e todo este formato e tal, creo que é super depredador das salas, nese sentido. Ou que o mellor habería que facer un traballo precisamente para complementar ese gran formato do festival, pois que dende o festival se anime a ir ás salas, ou non sei como sería, pero non creo que sexa incompatible, pero creo que depreda. Como a mellor que os propios festivales fomentasen ciclos nas salas ou de alguma maneira, porque eu, por exemplo, son asistente a festivales, asisto a algún que outro maco festival, pero que a mí me quitan as salas e olvídate, o sea, eu sí, estive agora no Salto do Castelo e vin ali, por exemplo, daqui da Ría, Ando Sarmiento, moi guai, ambientazo increíble, aparte un festival neste caso autoxestionado, co bonito que ten eso. Pero vou, por exemplo, a Mardi Gras ou vou ali a Conservera, que vin a un grupo de Sevilla que éramos 25 personas ali na Conservera, e para min aquelo foi unha cousa mágica porque acaba o bolo, falas cos do grupo, estás ali, ostras, é que dá unha pena que se perda, pero ao final é lóxico que se acabe perdendo por como está todo montado, por desgracia. Sí, e porque creo que tamén, es que estábamos falando disto e me facía un pouco gracia por dentro, a min a sensación de imaginarme es que non me sei, para que mires, pero bueno, en fin, non me sei ningún nome de empresa grande que organice festivais, pero me imagino eu que eses grandes empresarios que organizan un festival, que mandan organizar, sí, que organizan, non? Sí, entón, me fai un pouco de gracia imaginarme a esa xente invertindo cartos no que é bombear o mundo cultural, porque creo que a súa intención está moi lonxe diso. Sí. Moi lonxe diso. Sí, seguramente a da xente que organiza o festival non estea lonxe, estará moi perto, porque normalmente xente que tamén, aparte de por cartos, que lóxico, se faz un traballo terás que cobrar por el, que me parece lóxico. Tamén o mundo do voluntariado está ben e eso, pero non cando organizas, porque cando organizas e eres de verdad de produción, eso hai que pagalo. Eso hai que pagalo porque son anos de vida que se te van e estaría guai que alguén chos pagara, sabes? Pero quero dicir que non creo que estean aliñados os intereses realmente de quen quere forrarse facendo un festival cos intereses dunha sala. Creo que non é a mesma intención ao final. Entón, me parece un pouco surrealista o que estamos falando, aínda que estaría guai, que promocionasen ciclos de concertos e tal. Realmente acaba de ser este momento un pouco Mr. Wonderful, non? Un pouco mundo idílico que nos gustaría. Hai que soñar, chaval, que senón despois as cousas quedan sin facer. Se primeiro se soñe, despois se fai, pero haberá que aspirar a iso, como da tiburonada. No, eso está claro, que dicir, oye, ao final estas cousas que non a dis ou non a proposo tal, como, por exemplo, salvando moitas distancias, ¿no? Pero es que me gusta esta chica, me gusta este chico, pero non lle vou dicir nada. Se non lle dis nada, non sabes se a outra persona tamén lle gusta, quero dicir... Claro, efectivamente. Non vai haber unha unión aí por arte de magia de dúas persoas que se acaben casándose. Claro, non va a ser así, non va a ser así. Mira, volvendo ao teu traballo, primeira canción, que vai pasar agora? Como se vai a seguir presentando este EP das Brañas? Pois o seguinte que vai sair é unha colaboración
cun artista que adoro e un que adoro como persona tamén. Lo digo, vale, sí. A ver, É eu que xa sempre estamos estou a tocando. favor deso, Faime moita gracia tamén que falemos de presentar Di Mike Migón, por exemplo, ese sinxelo que saquei, porque levo 2 anos tocando esa canción. Eu fago isto moito. Fago isto moito de que vou probando os temas en directo, e despois os gravo. Pero mólame revelar sempre e tal e cual, o sea, non teño problema. Entón, xa viñemos tocando este tema nos directos, que a convido tamén sempre que podo e sempre que pode ela. E a artista é Silvia ST, grande MC. Entón vamos a sacar un tema xuntas, que bueno, non sei se vai chamar así, creo que sí. Pero o ambiente é porcolí, chamase porcolí. O pun porcolí, que me explicou ela, que yo explicou un colega, é unha mezcla entre un porco bravo e un porco doméstico, non? E un pouco vai así, é bastante blusero o tema, nada que ver, pero é hip hop, pero blusero. E é unha actitude moi pachorrenta e moi de risas e moi de sabes, así e tal. Entón, eso é o seguinte que vai sair, penso eu. E despois xa en setembro vai sair os outros 2 temas. E esta vai ser a cousa. Mentres todo isto pasa, nós vamos a estar grabando un disco, basicamente, porque hai bastantes cancións novas e tal, e entre unhas cousas e outras, pois, apetéceme sacar tamén algo máis longo e tal. Eu pa iso a verdad que son moi vaga para o mundo estudo e son moi entregada ao directo e me encanta traballar no directo e tal, e é no que poño moita enerxía, a verdad. A parte do estudo, sempre a deixo como ao final da lista. Xa cando casi non queda máis remedio, non? Que entrar a gravarlas por tal e dices, bueno, pues veña, vamos agora. E tamén por unha cuestión de dinámicas de programación e da propia industria, porque creo que moitas veces, se non sacas cousas novas, a xente tampouco conta contigo, a pesar de que ti vas a ver un bolo meu e probablemente ningún sexa igual a outro. Sempre estou metendo música nova, sempre estou tocando cousas novas, entón sí que teño música nova sempre, porque non paro de facer música. O que pasa que non a gravo todo el rato, todo o tempo aí super concentrada, sabes? Pero bueno, tamén entendo que é unha carta de presentación e tal. Importante eso que dicías ti tamén agora, bueno, dúas cosas que quero así destacar xa por ir poñendo o peche, non? Pero dicías ti, claro, por exemplo, este primeiro sinxelo, que levas xa uns anos tocando en directo, que esa é outra, non? Que as cancións parecen que salen dun día para outro, pero hai moito traballo previo, xa sexa ensinando en directo, simplemente pois dándolle forma na casa, non? Que non se entende moitas veces, co difícil que moitas veces tamén estar moito tempo tocando algo antes incluso de publicalo, non? Que hai ese risco a veces como, non de cansarte, pero como de que a xente está disfrutando esta canción nova, non? Como agora estamos presentando unha canción nova, pero claro, para ti nova non, o sea, xa é unha canción dos teus grandes éxitos do pasado, casi por así dicirlo, non? Pa min sí, claro, pero eso é un mundo oculto que a xente non ten por que coñecer. Pa min sí, pero bueno, sí que é verdad que eu sufro bastante, como outra colega miña, porque sempre falo isto tamén, que é a Mata, que tamén é cantante e produtora de Barcelona, Mata Hari, que tocaba en la Kinky Beat, en esa banda de drum and bass, así, pioneiros do drum and bass en España e tal. Bueno, España, máis ben en Cataluña, como escoiten me mato. Que viaxaron por todo o mundo, pioneiros de todo o mundo, home. A verdad que con ela sempre falo que temos moitísima maquetitis. Somos, adoramos a idea original e a frescura original dunha merda que tarareas de merda no micro aí na casa, sabes? Pero esa frescura moitas veces agocha esencia moitas veces e agocha o momento no que ti vechas esa idea e tal, e despois, cando ti arranxas e empezas a darlle voltas a unha melodía ou empezas a darlle voltas a como estás dispoñendo un acorde ou se queres dispoñelo de outro xeito ou así, aí empezan a perderse movidas. Eu non sei, non entendo por qué, porque realmente tamén é moi fresco arranxar algo. E ao final tes un poder de decisión, sabes? Pero temos moita maquetitis. Entón, eu te digo que, pa min, os 2 meses de ter maquetado algo, ou está sonando como a maqueta, ou pa min xa non vai ser fresco, aínda que teña 2 meses, sabes? Non sei como dicir. Ostras,
ten que ser complicado vivir eso, ¿no? Vivir esa sensación, claro, porque sigue sendo a túa música, sigue sendo o teu, pero claro, non é eso que había. Entón, eu entendo, sin ser un músico nin ter feito nada, non? Pero claro, ten que ese momento no que creas algo, sexa con guitarra, sexa simplemente tarareando, sexa sobre unha base X en algún momento ou tal, pero claro, creas nese momento e ten o fresco aí, claro, ten algo distinto. Eu escuto, por exemplo, a Estopa, que van a sacar a maqueta do seu primeiro, das primeiras cancións. Escutas, por exemplo, Guau, as cancións esas e dices, hostia, tío, é que ten algo distinto. claro, algo, non digo nin mellor nin peor, pero que ao final eu creo, isto pasa a min como artista, porque seguramente a xente que escuita a miña música, se lle poño a maqueta de Mike Migón, vai dicir, non entiendo nada, o sea, sabes, non, igual non, es que non van a conectar, porque eu conecto porque é a miña creación, ao final, é como si iba a poñer un exemplo absurdo, pero que realmente é como, pois eso, sí, como si ti fas, imagínate que deseñas con cerámica algo e te mola moitísimo o xeito que ten e a textura que ten e despois cando o pintas e o maquillas e lle pos 30 capas de algo, se perdeu un pouco esa textura. Pois non significa que a pintura que lle puxeras non te mole, pero fixo que se perdese esa outra cousa, sabes? Entón, non sei como dicir, efectivamente é unha cousa que creo que non se me vai pasar nunca, sabes? Me parece, non sei, ojalá algún día poda estar máis relaxada con iso, pero creo que vai ser así para sempre, que hai que asumilo e que xa está, e asumir que despois un pouco no directo é o que persigo, que sone a esa frescura da maqueta de algún xeito e non ceñirme ao que está grabado, nin moito menos. Igual para traballar algo que hai que facer que non temos moito tempo para traballalo, sí, é a mellor referencia, colles o que está grabado, copia isto e xa está. E despois, Pero bueno, despois outra cousiña que quero tamén comentar, non, esa colaboración que vai a vir con Silvia ST, ese de compartir a música, non? Compartir as túas cancións, que non sempre é sinxelo facelo, pero que cando encontras alguén con quen conectas, non? O mesmo que conectas coa banda, pois alguén con quen conectas e que lle permites entrar no teu universo e que esta outra persona tamén está metendo o seu universo na túa canción, que guai, non? Cando pasa isto e cando seguramente neste caso a canción pois se eleva de outra maneira, polo menos para as participantes, se eleva de outra maneira ao facelo xuntas. totalmente, porque o proceso é super divertido, para empezar. Despois que o resultado sempre, o sea, esa diversión que pasaches no proceso sempre se te vai volver esa sensación cando escoites o resultado, co cal, eso é unha maravilla, o sea, eso é pura vida para min. Sí que é verdad que tamén me pasa moito que, como son unha tipa na música, teño conectado con un montón de tipos dentro da música, pero como non hai tantas tipas, pásame moito que cando atopo algunha tipa coa que conecto, porque claro, tampouco é que conecte con todas as tías automáticamente, eso non funciona así, e quen lle funciona así, alégrome moito, pero eu así non funciono, o sea, tesme que caer ben e punto, me da igual que seas un tipo unha tipa nese sentido. Entón, cando atopo alguén con quen conecto moito, pásame que disfruto tanto da súa compañía e da súa amizade e de xuntarnos e de falar da música, falar da industria, falar de experiencias, falar de producir, falar de calquera cousa, que moitas veces nos despistamos e non traballamos. O sea, non traballamos. Eso para min tamén é traballo, realmente. Sí, claro. Pero pásame, por exemplo, con Sofi, con Goiza, que levamos anos sendo amigas, traballando nun montón de cousas xuntas. Eu teño sido a súa corista e a súa baixista da súa banda. Un montón de cousas compartidas, pero nunca acabamos de xuntarnos para iso, pero non é nin por vagancia nin nada, sino porque realmente o tempo que temos aproveitámolo para compartir toda esa experiencia. E me pasou con outra peña tamén, coa Mata, por exemplo, aínda non sacamos nada xuntas, aínda que falamos de facer algo moitísimas veces, pero claro, logo nos xuntamos, andamos a arranxar o mundo 4 horas, ata que, hai pouco, quedamos só pa iso, de tía, non pode ser. O sea, prohibido falar de la vida. Exactamente, só vamos a ir tomar un café durante 10 minutos no medio. E así foi, viu pa Vigo ela, fixemos un par de temas, co cal, maravilla. E son, pa min, que é como un culme na miña carreira, traballar con peña que son as miñas mestras tamén, e que son xente coa que foron abrindo camiño tamén, sabes, pa xente como a min. O sea que é unha pasada, pero pásame eso moito,
con mulleres na escena. Pero, Non sei se lle pasa a outra xente tamén, pero a min pásame isto, sí. pero bueno, está guai, vale? Non salen cancións, pero, oye, e esas 4 horas falando cunha amiga, con alguén que non é solo compañera, senón que xa é moito máis, oye, porque falábamos ao principio, non sacarás un temazo da leche, pero e el éxito que é ter alguén así na túa vida. Eso para empezar, e despois, por suposto que eu para facer cancións, o sea, eu para baleirarme dese xeito, que cando fas unha canción ou cando tocas en directo, que ao final é baleirarte totalmente, primeiro teño que encher. E eu para encher e meter, esas conversacións son o que me alimenta a alma, sabes? Tanto eso como pasear polo monte, igual. Pero esas cousas son as que me dan despois toda a inspiración para escribir unha letra ou para facer un tal ou para dicir, pois mira, isto que falamos, que nos quejamos xuntas, pois vou escribir nunha canción, sabes? O sea, que tamén, ao final, igual con elas non fago cancións, pero elas me axudan todo o tempo a facer cancións. Pois, oye, eso é unha auténtica maravilla dende logo. A Braña, novo EP, que vai ir vendo a luz, van a estar nas descripción as túas redes, as túas plataformas, para que a xente pois poida estar atenta á nova música, poida estar atenta a novas datas que poidan ir vindo, que novas datas, non sei se hai algo que se poida contar así deste mes de verán, cousiñas nas que se te poida ver. Sí, mira, vou estar, primeiro esta finde, vou eu sola cos meus discos e tal a un sound system. Cando vou aos sound systems e tal, non vou con banda, claro. Normalmente é un formato máis de, pois levo vinilos, no reggae se fai moito que se pon a cara A coa canción e na cara B se editan así xa os discos dos sinxelos, na cara A vai a canción e na cara B só instrumental, para que ti te podas botar a túa canción en riba desa instrumental. E se edita moito ese formato, non? Entón, eu moitas veces en Sound Systems me levo a miña colección de discos, non toda, pero fago unha selección, e despois aí me vou tirando o tema, o deixo como un minutito, doulle a volta ao disco e me boto a miña versión, que se chama. E entón, con este formato vou estar agora o 10 de xullo en Premiá de Mar, en Cataluña, que é un poquinho máis ao norte de Barcelona, no Masnou. Vou estar o 31 de xullo, vamos a estar coa banda no Festival Electrofauna, que acaban de anuncialo xusto hoxe, ademais, pode dicilo xa, en Santiago. Despois vamos a estar o 7 de agosto no Marisquiño, no escenario aí do Marisquiño, coa banda tamén, presentando a cousiña. O sea, que guai, por fin, tamén podemos facelo en Vigo e tal, que, bueno, tocamos na Rebullón, pero isto vai ser así tamén, pois, de balde, aí ao Solpor, o sea, superguai. Que guai. Sí, e despois tamén vamos a estar o día 22 de agosto en Ribadeo, nun festi que tamén se anunciou hoxe e que vai estar super guapo ese festi tamén. Así que voltamos a Mariña, por si queres chegar. Pois aí anotamos, espero poder algunha destas datas ir a vervos en directo ou algunha que poida ir seguir, porque eu teño unha máxima, isto é así. Todo o mundo que vides pola miña canle, todo o mundo que presentades o vosso proxecto, eu vides a miña casa, ainda que sexa de forma virtual, e eu teño que ir mínimo unha vez a vosa casa, que son os escenarios. Despois, repetirei ou non, xa se verá despois o que pasa, pero eu sempre digo, mínimo unha vez teño que ir. E sempre repito, porque sempre digo, gustoume, repito, non me gustou moito, quero volver a ver outra vez, a ver se me gusta máis, o sea que seguro que repetirei, así que mínimo unha vez espero poder ir a vervos. E vouche facer xa a última pregunta, o último para pechar, que quero que me recomendes, quero que me deixes en riba da mesa, xa alguno me foi salindo, non? Pero quero que me contes 2, 3, 4 artistas, grupos que sexan importantes para ti, que ti escoites no teu día a día ou que de alguna maneira pois marquen non só a túa carreira, non só que inflúan no que ti faz, senón que marquen a túa vida. Guau, pois importante. Mira, o primeiro que vou dicir é unha banda que non é de reggae, nin ten nada que ver, fan neo soul e son de Australia, e se chaman Hiatus Kaiyote. Hiatus Kaiyote, I don't know, non sei como se pronuncia, non sei como pronunciarán eles. Sí, fan como así, como Hiatus Kaiyote. Claro, despois me escoitan a mí dicir Hiatus Kaiyote, e non entenden, non saben a que estou referindo, claro. Esa banda encántame, a cantante chamase Naipal, tamén ten unha así, ela tamén editado cousas en solitario,
e esa banda pareceme super especial, o seu son, inspírame moitísimo, o seu universo sonoro todo, as cancións son moi poema, o sea, as letras son lindísimas, disfruto moitísimo cos seus traballos todos, a verdad. A verdad que a música australiana en xeral sempre me sorprende, eu non sei que pasa en Australia, pero teñen unhas bandazas de todo, tremebundo. E Atus, por exemplo, é unha banda que me influe moitísimo. Vale. Despois, te podería dicir pois, certas cantantes de Robadop que ao mellor non teñen tantas cousas editadas, pero te podo dicir 3 nomes como para que a xente tamén si queren ver, para que podan escutar moitas cancións, porque ao mellor elas, pois ao mellor teñen 4 cada unha, ou accesibles igual non tantas. Pero bueno, son, por exemplo, Sister Charmaine, Charmaine, escribe, aínda que ten outros sacas, ás veces edita música con outros nomes e tal, pero bueno, como Charmaine editou moitísimo tamén. Despois hai outra que se chama Sister Mary, que tamén é increíble. E outra que outra de UK, pero que ten raíces jamaiquinas tamén, que se chama Lorna G, que ela agora é actriz de teatro, entón non está editando tanta música e tal, pero é unha señora que nos 80 era MC xa, era unha muller negra, filla de emigrantes en Reino Unido, cantando unhas movidas que te quedas pálido nos finais dos 80, que nos queremos agora moi revolucionarias e tal, pero que eso xa se estaba dicindo, que pasa que ninguén lle facía ni puto caso, eso é outra cousa. Entón, estas 3, Lorna G, Sister Mary e Sister Charmaine, maravillosas, a verdad, encántame. E así de último, pois podo dicir ao mellor outra banda, que me gusta moito, que tamén escoito bastante, aínda que igual non tanto no día a día, pero sí, que me gusta moitísimo, que é Black Roots. Vale. Que banda de reggae roots de Jamaica con temazos de deep roots, que é música aí super lenta, super profunda, con moito aire, pero como tamén con unhas liñas de baixo que so, o sea, no reggae as liñas de baixo é do máis, se non o máis, importante. Non é un baixo habitual que vaya facendo tónicas, nin que vaya facendo como un super pegado, que vaya nos uns ou así, non. As liñas moitas veces empezan no 1,5 e xa te fai a cadera así, un rollo raro, e somos super protagonistas, fan melodías super elaboradas tamén e tal, nada de tónicas ni nada. Entón adoro moito tamén as liñas de baixo e Black Roots teñen liñas de baixo tremebundas. Pois moitos deberes, e aparte de deberes os que personalmente me gustan, porque é certo que o reggae, pois, bueno, non é un género que eu controle moito, co cal, xa teño tamén un poquinho de entrar e seguramente grazas aos algoritmos poder ir pouco a pouco descubrindo, porque a verdade é que ainda falaba outro día cun colega que me decía que lle molaría que o reggae de volverse un pouco a ter un pouco máis de importancia, estivese un pouco máis presente en máis lugares, que dicía que lle molaría eso, e a mí me molaría poder... É que el dicía que lle molaría e que, de feito, me dicía que quería tamén empezar a facer alguna cousiña así, que é músico e que quería empezar a facer algo así de reggae, e dicía eu, tío, ti adiante, que se queres, por que non? Claro, si é ademais é divertidísimo e unha linguaxe bastante descoñecida para nós, é unha linguaxe super distinta porque acentúan no 3, nin no 2 nin no 4, que nos estamos super acostumados tamén a música rock e todos os seus derivados, que é super de acentuar no 2 e no 4. E o reggae acentúa no 3 e fai todo o tempo como unha sensación, bueno, non sempre, no reggae roots sobre todo, pero despois hai outros estilos e tal. No que sí, acentúan no 2 e no 4 dentro do reggae. Pero no reggae roots, por exemplo, seguramente en Black Roots atoparás bastantes one drops, que é este estilo de tocar a batería, e este one drop que se toca a caixa e o bombo no mesmo sitio e no 3. Entón, é unha cousa moi curiosa, xa eso engádeslle o skank, que é o chaca, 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 que vai sempre na contra, non? Entón xa eso tamén é unha cousa que nos descoloca bastante. Nos facíamos moito unha jam de reggae no contrabajo en Vigo, todos os xoves facíamos, hai uns aniños, sí, con Elephants, con esta banda, con este colectivo que temos, preparábamos un montón de repes, tributos a artistas, noite especial de non sei que, distintos estilos e tal. E entón viña moitísima xente tamén, gustaballe moito vir a xente do Conservatorio de Vigo, do Superior, e era unha movida porque
é xente que toca a Dios o que te podas imaginar, o sea, jazz de todo tipo, linguaxe controlaban a Dios, tal, non sei que, e despois se poñan a tocar e era como, ah, no, no, como? E era como, guau, increíble, me encantaba causar esa sensación en xente que sabe tanto, porque ao final pois é simplemente unha cuestión de linguaxes e de, bueno, que é super caribeño, e nós aquí estamos bastante desconectadas do caribeño. Agora máis a través do reggaetón e tal, pero no, ata agora non estábamos tan conectadas. E, bueno, e a xente critica, hostia, o reggaetón que tampouco entende, co cal es que a xente non entende nada da cultura caribeña, tampouco. Entón, sí. Sí, eso tamén daría para moito este tema, verdad? Daría para moitas horas. Tema, Outro día falamos, se queres. claro, que iba a dicir que cando salga o EP propiamente xa as 4 cancións publicadas, cando veña ese disquiño ou simplemente en algún outro momento, repetimos conversa e os temas que foron quedando así un pouco no tinteiro, sacámolo e nos poñemos a falar e falar e falar. Maravilla. A mí non me tires da lingua que son moi faladeira, tío. Xa me dixeches ti antes. Canto tempo me regalas? E fómonos totalmente, pero bueno. Fomos un pouquiño, eu, como dixe, bueno, sabes que pasa? Toda a xente o sabe, que a xente que me ve, eu sempre, digo, a canto tempo, tal, cando me din que ten que ser un tempo moi exacto, as fago, tal. Cando vexo que se pode ir tirando un poquinho máis, eu sempre tiro un poquillo máis e hai conversas que ao mellor digo, bueno, última pregunta aos 40 minutos, se estamos unha hora e media, que lo repito como 5 veces, ahora xa digo, o que digo foi o que dixen nesta conversa, bueno, para ir rematando, xa non digo última pregunta porque última suele non ser nunca, así que nos quedamos esos temiñas por outra vez e eu agradecerte de verdade que pasases por aquí, que viñeses, espero que dentro do que é a dura volta á realidade, pois esta conversa non fose o máis duro que está sendo de volver desta viaxe. Unha maravilla, home. A min dame un gusto isto. Dá gusto, dá gusto. Grazas polas preguntas e todo, que ademais estivo moi interesante toda a conversa. Pois, gracias a ti de verdade por vir. Se alguén, como digo sempre, me descubriu gracias a ti, que non sabía deste proxecto, hai 285 conversas publicadas previamente, algunhas con proxectos repetidos, non hai que velas todas, non é necesario, simplemente o que pido sempre é que miren o radar con tal artista, tal grupo, vayan á súa plataforma digital de confianza ou vayan ao seu festival, á súa sala, vayan a escoitar a ese artista, a ese grupo, porque estou seguro que por estadística, máis que nada, de 275 conversas van a encontrar algún que lle vai a gustar. Por estadística, máis que nada, ten que haber que pasaron cousas moi guapas, en realidade, eu creo que máis de un artista. E no que respecta a canle ao futuro, vai chegar xa ao final de tempada, hoxe estamos contigo, vai vir MJ Pérez este próximo xoves, o luns vai a pasar por aquí Vega, despois que estas dúas conversas, as de MJ e as de Vega, de verdade xa están gravadas no momento de facer esta, a xente vai alucinar porque son dúas artistazas tamén como a ti que falan e non teñen problemas en posicionarse ou en contar cousas. E despois as dúas últimas con Grande Amore e con Capital Boscov, con Fon de Capital Boscov, nese peche tan especial que vamos a ter de tempada. E despois viramos esta tempada, en principio sí ou non, eu que sei. O que importa é que xente, vémonos na próxima conversa e sobre todo onde nos vamos a ver e onde haxa música en directo, e se esa música é a de Hypau, xente, pois que máis podemos pedir. Ata a próxima, chao, chao. Chao.